Alberto Cuña, él é Ramón Trigo, queremos presentaros a todos esta obra que teño nas mans, que se titula Escolma Aberta. Comín o pan, suando día a día. Ben, a idea deste traballo, bueno, xa levaba dando algunhas voltas de fai 2 anos e medio, 3 anos. Foi a raíz de escoitar as cancións que o meu pai poñeme no coche, non? Eses viaxes que creo que todos fixemos algunha vez. Cancións dos Tamara, de Sanrubia, de Suso Amonde, de xente moi importante, e pensei que de algún xeito pois, habería que recuperalas, tanto de forma musical como de forma literaria, pois coas letras e cos poemas que, a fin de contas, foron a base desas cancións. Ai, alma choraba ferida e pequena, embaixo En principio foi máis ben a raíz das cancións, pero despois fui investigando sobre os poemas dos que se facían eco as cancións e os autores, e fun facendo unha selección grande, non? Ao principio eran casi 30, 40 cancións, fun, digamos, tamizando todo ata chegar a estas 10 que son os que conforman a Escolma Aberta, porque cada unha desas 10 cancións ten para min un significado tamén especial, dende aos que cantan, os autores, e ademais, bueno, pues todo o significado dos poemas tamén. Campaniñas, cando vos ollo tocar, campaniñas, campaniñas. Bueno, o proceso basicamente era que Alberto, a medida que iba rematando os arranxos e os temas, mos pasaba, os escoitaba, iba facendo as ilustracións. Digamos que a complicación do traballo era que cada tema, cada poema era dun autor. Entón, a todo iso había que darlle unidade. A forma de darlle unidade foi a técnica, que é unha aguada de tinta china sobre papel na que cada ilustración ten un elemento destacado. Eso o fixen con cor. Nun caso era un personaxe de cor vermello, ou un paxaro, ou algún elemento que tiñan relevancia no poema e que eu quería destacalo dos grises que o rodean. E basicamente ese foi o que lle deu unidade a todo o conxunto. Dixo que triste eu estou, e o sapo que oía. Bueno, este disco Escolma Aberta é unha sincera homenaxe, pois tanto aos poetas primeiro, porque son a base do libro, non? Partimos dos poemas, despois a xente que os musicou por primeira vez, e despois, bueno, pois a todo o que significa arte, non? Porque a Escolma Aberta é aberta porque une a pintura, une a literatura e une a música. A fin de contas, é unha homenaxe global, primeiro ás artes, e despois a todos os que fixeron posible que hoxe en día pois sigamos cantando en lingua galega, non? Porque, bueno, estos autores tiveron moitos problemas tamén para botar a andar, nunha época moi complicada, e é unha forma de homenaxearles, así con esta escolma. Abrila máis. Sí, facer unha escolma máis grande, non? Bueno, os planes están moi claros, intentar levalo pois a todo o mundo, darlle unha visibilidade pois dende os colexios ata institucións e poder levalo tamén musicalmente, facer concertos co libro e eso, intentar levalo como os trovadores antigos, non? Que levaban a súa música e os poemas os levaban por todas partes. Entón, agardo que Escolma Aberta teña un gran recorrido eso, poder achegarlle a cultura galega, porque todo é un conxunto da cultura galega, pois a todo o mundo que podamos. Lembranzas son cousas que son... Ben, é certo que esquecíamos un pouco, non? Neste ratiño de falar de que ademais dos poemas, das pinturas que fixo aquí Ramón, pois cada poema leva tamén unha reflexión ou un comentario, non? Eu intentei pedirlle a grandes amigos meus que están, bueno, no mundo da cultura galega que me botaran unha man, e a sorpresa é que, bueno, sumáronse a este proxecto xente tan importante como Antonio García Teijeiro, Leicia Costas, Clara do Rosso, María Lado,
está Moncho Lemos, está Pati Blanco, bueno, así ata 10 autores fantásticos que fixeron tamén algo que vai máis alá, porque non é solamente, claro, o poema, a canción ou a lámina, tamén hai unha reflexión, un comentario que axuda a entender tamén pois, o porqué dos poemas e da música. Realmente foi unha experiencia increíble que toda esta xente botara esa man e está todo recollido aquí na Escolma Aberta bueno, ten unha relevancia xa moito máis grande da que eu agardaba nun principio, porque, bueno, está rodeado, bueno, tamén, de Ramón, xente tan importante, pois sempre para min é unha satisfacción bueno, este o final o resultado que agardo que a todo o mundo lle guste que poda telo na man.